É quintafeira, e como cada quintafeira, o semanario Sermos Galiza chega aos quiosques e ás casas das suscritoras e suscritores. Estamos no número xa 337 e protagonizan esta semana as mulleres. Aínda que é compromiso noso que en todos os números a perspectiva de xénero este integrada en cada páxina, nesta ocasión facémolo dunha maneira máis acentuada. E é que o tema de primeira protagonizámolo as mulleres coa folga do 8 de marzo. E as seguintes páxinas tamén levamos reportaxes sobre a desigualdade que hai nos centros de ensino que segregan o alumnado por razóns de xénero, tamén sobre os anuncios da prostitución que aínda poden verse en medios de comunicación que ademais reciben diñeiro público, ou outra información sobre a mercantilización do feminismo por parte de firmas do téxtil. No apartado de economía, coñecemos as razóns que levaron á banca a renunciar á compra de Liberbank. E no apartado de política, viaxamos a Pontevedra para coñecer as perspectivas electorais desta cidade, da cidade do Lérez. E en internacional, achegamos un análise sobre o capitalismo, como lle afecta o capitalismo aos países de América Latina que queren vivir emancipados en unha economía diferente ao servizo das maiorías sociais. E fora de serie, abrímolo, como non podería ser doutro xeito, cunha reportaxe sobre feminismo e literatura. O 8 de marzo de 2018 deixounos unha eclosión de obras feministas, mas isto é unha tradición que vende bello na literatura galega. Rescatamos esas obras do pasado e traémolas ao presente para comprobarmos que teñen unha absoluta vixencia. Na entrevista conversamos con Xulio Carballo, un dos meirandes especialistas deste país en banda deseñada e que ademais é colaborador desta casa, de Sermos Galiza. Temos tamén as críticas literaria de Mario Regueira e de cinema de Andrés Castro. Como cada semana, incorporamos nesta ocasión as asinaturas de Carme Adán e de Miriam Ferradans. Co colectivo Xean visitamos o litoral de Tirán, en Moaña. E ademais temos unha nova receita de Mercedes Espiño, nesta ocasión apta para persoas veganas. Por outro lado, coñecemos unha realidade que ficou silenciada, que é a dos campos de concentración. Durante a represión, os campos de concentración nesta ocasión de Muros, onde chegou a haber dous. E, para concluir, o selfie desta semana é de Luís Davila, máis coñecido como O Bichero, polo cartaz de Dora Desbrozadora, que o Concello de Pontevedra conmemora este 8 de marzo. E as opinións deste número son de María Pilar García Negro e de Xavier Queipo. Esperemos que vostedes os contidos e até a semana que ven.